Amigos e amigas, que seguimos aquí no percorrer da 63 edición da Feira do Viño do Ribeiro, agora mesmo co presidente dos colleiteiros, Alberto Úbeda. Exactamente, sí, señor. Antes de nada, ese apellido non é gallego. Non, é un apelido que é andaluz, obviamente, pero ten un forte arraigo porque meu bisavó, que foi o que trouxo este apelido a Ribadavia, foi xefe de prisións aquí en Ribadavia, foi destinado dende a cárcel Modelo de Barcelona a cárcel de Ribadavia a principios do século pasado. Moi bonita introducción para a historia. Queremos falar de viño, o viño do Ribeiro. Primeiro, como presidente da Asociación de Colleiteiros, como ves a actualidade da nosa denominación de orixe? Bueno, pois a actualidade está marcada por un contexto de moitos retos no sector, non? Hai un descenso do consumo generalizado, especialmente nos tintos. Os blancos pois están vivindo un momento máis doce, diríamos. Eu penso que o Ribeiro ten unha potencialidade pola súa historia, polo seu potencial enolóxico, que ten que aproveitar, pero temos que facer moitas máis cousas das que se están facendo para reivindicar o territorio, poñelo realmente en valor no contexto global, non? A parte de presidente dos colleiteiros, tes a túa adega propia, que é Cuñas Davia. Estamos presentando algo novo para esta edición. Bueno, pois estamos presentando un pouco do que facemos todos os anos, pero este ano tamén traemos un dos viños que non facemos todos os anos, que é o viño máis premium que facemos, que é o Pasareiras, que é un viño dunha microparcela que se elabora unha barrica nada máis, 300 litros, 371 botellas que saíron da colleita 22, é a novidade que incorporamos este ano aquí na feira. Xa por último, estades ubicados na localidade de Cuñas. Exactamente. Que concello é? Leiro ou Cenya? Que aí está o límite, está no límite. Estamos no límite. Somos concello de Cenge, é a parroquia de San Lourenzo, estamos en Cenge, pegadiños a Leiro, facemos fronteira con Leiro. De feito, foi unha das poucas parroquias San Lourenzo que na Idade Media dependía do mosteiro de San Clodio en lugar de depender do cabido catedralicio de Ourense. Alberto, estás convidado algún día a seguir falando, porque aparte de ser un excelente colleiteiro, aparte de ser unha persona que fala moi ben, vemos que eres un amante da historia, polo que vexo. Sí, home, que eu penso que Ribeiro e historia son conceptos intrínsecamente relacionados. Temos que dar a coñecer moito máis e moito mellor a nosa historia, porque é absolutamente diferencial no mundo do viño. Diferencial no mundo do viño, e a diferencia se marca hoxe en día a través da nova edición da Feira do Viño de Ribeiro. Repetimos, 63 edición que a día de hoxe está sendo un auténtico éxito.